A Pobra lanza unha nova campaña de compostaxe con 25 composteiros domésticos á disposición da veciñanza. Na pasada edición reducíronse 2 toneladas de emisións ao evitar o traslado de 9 toneladas de residuos orgánicos a Sogama. O Concello da Pobra do Caramiñal lanza a súa sexta campaña de compostaxe doméstica, iniciativa que naceu no 2019. Neste tempo instalaronse 217 composteiros no rural pobrense e agora póñense 25 máis a disposición da cidadanía interesada. Non deixa de ser un beneficio medioambiental importante para o noso Concello, unha promoción dunha práctica de respeto da natureza e cuidando dos residuos orgánicos que se producen nas vivendas e que ao final tamén ten un beneficio económico que reduce as toneladas que temos que enviar a Sogama, polas cales o Concello paga e que ao final é un beneficio económico tamén para o Concello permita reinvestir en calquera outra actividade que pode ser oportuna. Eu simplemente quero agradecer a todos os veciños e veciñas que decidiron dar este paso e comezar coa compostaxe doméstica. E recordou que en breve se implantarase o contenedor marrón para os residuos orgánicos. Piñeiro apuntou que as persoas interesadas en sumarse á compostaxe doméstica pode facer a súa petición no Concello. Saber que isto vai acompañado de todos os instrumentos necesarios, o aireador, o propio composteiro, un manual e que despois tamén se fai unha campaña de seguimento, é dicir, hai un técnico que se dedica a visitar, a asesorar, a recomendar se ve que o proceso non está sendo aceitado para que o compost que se obteña sea de primeira calidade e se poda reutilizar, que tamén evidentemente de importancia, non se trata simplemente de reducir, sino de que teña un segundo uso, un uso importante de fertilización de abono nos solos. Revisións que realizará a empresa Amabul. A técnica municipal de Medio Ambiente, Beatriz González, sinalou que é preciso cumprir unha serie de requisitos para poder sumarse a esta campaña de compostaxe. O que se lle pide aos participantes é, por un lado, facer unha solicitude por escrito, por registro, aquí no propio Concello, con uns datos moi básicos, ter unha superficie mínima de 25 metros cuadrados de terreo, pense a xardín, horta, que na maioría dos casos cúmplese sobradamente, e despois unha cousa moi importante que se fai o seguimento, entonces os veciños deben permitir o seguimento de 2 visitas, para sempre con cita propia, avisando, contactando con eles para que ninguén se presente na casa de ninguén sen previo aviso, e sendo a primeira visita para ver como vai, se hai problemas, detectalos e poñerlle solución, e a segunda para confirmar que todo vai correctamente. González recordou que todo é de balde, xa que se busca fomentar esta compostaxe doméstica. Para iso entregarase un composteiro, un airador e unha guía de como elaborar a compostaxe. Ademais destacou os datos que se xeraron na anterior campaña. Durante a quinta campaña que se realizou no ano 23-24, pois os residuos tratados desde a instalación hasta marzo do 2025 foron casi 9 toneladas de residuos orgánicos que non van a Sogama, con un compost producido de casi 2 toneladas e media, e unha redución de emisións de casi tamén 2 toneladas e media, que non se emite CO2 á atmósfera. Polo que animou a veciñanza a participar nesta nova edición da compostaxe doméstica e recordou que no centro da Pobra hai tamén compostaxe comunitaria con 4 illas situadas en diferentes puntos do Concello.